Hola, buenos días a todas y a todos. Vamos a empezar un día más a clase de pilates diaria, facendo o acordo a xente que a semana vamos a cambiar as clases de pilates para pola tarde, de 5 a 6, e as de aeróbic veñen para pola mañana, de 11 a 12. Vale? Pues nada más, vamos a, de todas formas, a seguir en principio toda a semana que ven, da mesma maneira, e iremos sobre a marcha, esperando acontecimientos das situacións que estamos, pero non nos queda máis que aceptalo e tratalo de levar o mellor que podamos. Para eso, desde o Ayuntamiento de Vimianzo, desde o Plan Actívate, Servicio de Deportes, pois idearon esta fórmula bastante exitosa, por certo, bastante ben acollida, e nada máis, espero que disfrutedes da clase, que facades o que podades, que elixades os bloques que máis vos interesen, que mellor vos van en función de como estades vos, de que vos apetece, das limitacións que teñades. Nada máis, empezamos a practicar a respiración, pero sempre desde a alineación correcta postural, vale? Que vai ser a tónica de todos os exercicios. Corregimos posturas siempre cos pés separados á anchura dos hombros, vale? Hombros, cadera, máis menos, pero sí siempre apuntado de frente. Pernas estiradas. Barriguilla un pouquinho apretada, brazos sueltos, hombros abaixo, peito algo aberto, cuello largo pero non para diante, para atrás, vale? E miramos de frente. Para coller aire polo nariz simplemente e soltar aire despacillo pola boca, que nos salga fluido. Non o soltamos de repente. Collemos aire simplemente polo nariz. De momento estamos alineándonos posturalmente, corrigindo a postura o máis reto posible e o máis natural posible. E soltamos aire despacillo pola boca hasta vaciar completamente os pulmóns. Volvemos a coller aire, abrimos un pouquinho esas costillas, hinchamos o peito e soltamos despacillo o aire pola boca. Volvemos a coller aire polo nariz e soltamos despacillo o aire pola boca. Vale? Simplemente isto repetímoslo 2 veces máis. E soltamos aire despacillo pola boca. Última. E soltamos o aire despacillo pola boca. De momento non estamos activando ninguna musculatura da barriga, pero vamos a empezar a facelo da exigente maneira. Primeiro vamos a meter o ombligo a espalda, pero de momento non. Collemos aire pola nariz, como sempre, como antes. Apretamos o ombligo, agora sí, con o ombligo apretado, e soltamos o aire despacillo. Relajamos a musculatura da barriga para de novo coller aire. Metemos a barriga para dentro, o ombligo a espalda que lle chamamos, e soltamos o aire despacillo hasta vaciar completamente todo o aire nos pulmóns, mantendo contraído esa barriga. Vale? Relajamos, collemos aire de novo. Apretamos, mantemos apretado e soltamos aire despacillo. Relajamos, facémoslo 2 veces máis, acordarse que este tipo de respiración, este tipo de ejercicios, sobre todo cando incluyamos o suelo pélvico, é recomendado, obligatorio diría eu, para todo tipo de personas, sobre todo, collemos aire, apretamos o ombligo e soltamos o aire despacito. Sobre todo, dicía, a chegar a unha determinada edad que máis ou menos temos algún problema de incontinencia en todo o mundo e, todos como mulleres, non estaría de máis, sería imprescindible fortalecer esa musculatura
soltemos o aire e meter o ombligo a espalda, senón tamén hai que activar outro tipo de musculaturas que primeiro facemos por partes separadas analíticamente e despois facemos totalmente ao mesmo tempo, vale? Pois agora vamos a coller aire de novo, vamos a empujar como se estivéramos no baño facendo unha lixeira forza, mantemos tensa esa musculatura non moi apretada e soltamos o aire despacito pola boca para relajar outra vez esa musculatura, coller aire, corregir postura de pés, cuello, hombros. Mantemos apretado fuerte, que se pode facer este ejercicio mirando a tele no sillón, almorzando, pero sí, tendo en conta cada vez que bebamos algo que non teñamos que soltar o aire, porque senón como facemos. Relajamos, volvemos a coller aire, empujamos, pero si sentado no sillón, corrigindo a postura de espalda nunha silla, vale? E despois non facemos o siguiente, esperamos a que algo que nos vaya, algún bloque que nos vaya ben, ou se non o facemos simplemente. Vale, de última, collemos aire ou facemos todo, que é o máis importante. Empujamos e soltamos. Pero bueno, porque veñes que vai enfocado un poquinho a un amplio abanico de personas, a maior parte de personas, diría. Vale, pois agora xa vamos co suelo pélvico, vale? Collemos aire, abrimos ben esas costillas, hinchamos o peito, simulamos que estamos no baño, pero que interrompimos na mitad a jana, cortamos e soltamos o aire despacito, con esa musculatura ben contraída, ayudándonos un poquinho tamén dos glúteos, Relajamos a musculatura de novo para coller aire arriba nesas costillas, cortamos a jana de ir ao baño contraendo o suelo pélvico, glúteos e empezamos a soltar despacito o aire, corrigindo a postura de hombros, pernas, brazos e cuello, vale? E soltamos. Relajamos para coller aire e facemos 2 veces máis. Contraemos e soltamos. Relajamos, collemos aire, cortamos a jana de ir ao baño, contraemos o suelo pélvico, axudámonos un poquinho dos glúteos e soltamos o aire despacito, despacito. Porque vamos a facer con outro ejercicio de suelo pélvico e a ver se aguantamos as 5 contraccións consecutivas sin relajar esa musculatura cada vez que respiramos, vale? Pois facemos da seguinte maneira. Corregimos postura, collemos aire polo nariz e na primeira contracción non moi forte porque temos que acumular 5. Contraemos o suelo pélvico, soltamos o aire. A diferencia desta con respecto anterior é que non relajamos agora a musculatura que temos contraída, sino que volvemos a coller aire con esa musculatura algo contraída para contraer unha segunda e soltar aire. Non relajamos, volvemos a coller aire. Unha terceira, que xa nos empeza a costar, é bastante, sobre todo se hai abaixo esa zona que non temos ben tonificada, nin ben entrenada. Non relajamos, van 3, 2 máis, collemos aire. Contraemos a cuarta, aguantamos un poquinho se podemos e non relajamos. Volvemos a coller aire e facemos a quinta. Aguantamos fuerte e soltamos. Relajamos todos por completo porque ahora sí que vamos a contraer todo para posteriormente combinarlo cos exercicios que nos toca facer hoxe, vale? No día de hoxe. Collemos aire, abrimos ben esas costillas, metemos o ombligo a espalda, empujamos ademais dúas cousas, máis contraemos o suelo pélvico as 3, todo ao mesmo tempo, e soltamos aire, despacio. Relajamos toda a musculatura de repente para inspirar, coller aire, abrir ben esas costillas, atender a corregir, non perder a postura. Contraer todo fuerte e empezar a soltar cando teñamos todo contraído. O aire despaciño como sempre pola boca. Relajamos todo para coller aire. Apretamos todo e
Podemos facer 2 veces máis, relajamos todo, collemos aire, abrimos ben as costillas, hinchamos ben o peito. Apretamos todo fuerte, glúteos incluído, que nos axudan. E soltamos despacillo aire. Acordarse que os ejercicios son moi despacio. Relajamos, collemos aire. E hai que entender que debemos de facer unha concordancia entre a respiración e o movimento. Non podemos quedarnos cortos, nin largos, nin acabar de moi pronto soltar o aire cando ainda nos queda movimento que facer, nin acabar o movimento cando nos queda aire por soltar, vale? Hai que tratar de sincronizarlo. Pois nada máis, isto foi o bloque de respiración e agora vamos a empezar. Combinar a respiración desta maneira, contraendo todo, salvo algún ejercicio que nos impida, como boca abaixo, como repito habitualmente, que só meteríamos o ombligo a espalda. Pero, agora, hai que facelo todo. Vamos a facer uns exercicios que nos sirven de calentamiento tamén, vale? E tamén practicamos a respiración. Corregimos postura, collemos aire, levamos ombros, escápulas arriba. Apretamos todo, ombligo, empujo, suelo pélvico todo apretado e solto aire baixando ombros e escápulas. Simplemente. Trayecto corto. Hai que facelo despacio. Collo aire, chego arriba. Collo todo aire, aperto todo fuerte, empezo a soltar. Hai que soltar todo aire para que o trayecto corto. Hai que ir despacillo. E o aire tamén soltar despacillo. Veña, collo aire, levo escápulas, ombros. Apreto todo fuerte e solto. Collo aire, subo. Apreto todo é ombligo, espalda, repito, empujo, suelo pélvico, canso de repetir moitas veces como se debe facer, pero non me importa, porque hai xente que si o sabe, pero hai moita xente que non o sabe e non van a estar sempre mirando o móvil para saber o que fago, simplemente con escuitarme xa é unha guía que lle pode servir para acabar a clase consultando o móvil o menos posible, nin mirando, vale? Porque de eso se trata tamén. Adelantamos ombros, abrimos peito, estiramos cuello, vale? E desde aí adelanto ombros, redondeo a espalda, collendo aire, contraio toda a musculatura, devolvo ombros, brazos e cuello ben estirado. Simplemente vamos a coller aire, levar ombros adiante, apretar, redondar un pouquinho a espalda, contraer toda a musculatura, soltar aire, traer os ombros atrás, abrir un pouquinho o peito, estirar o cuello e mirar de frente, vale? Coller aire, adelantar ombros, mirar de frente, apretar, soltar. Coller aire, adelantar ombros, contraer todo e ao soltar, corregir, vale? 2 máis. Cogemos aire, apretamos todo fuerte, soltamos. E última, collemos aire, apretamos e soltamos. Descansamos os brazos. Vale? Seguimos con ombros. Corregimos postura, barriga, ombros, brazos sueltos, cuello largo, miramos de frente, pés alineados e subir simplemente unha palma que mire a outra, brazos separados, anchura dos ombros, ben arriba, collemos aire, apretamos, abrimos, brazos que miran as nosas caderas, peito aberto. É importante agora añadimos que hai que alargar o cuello fuerte para atrás, como notar a sensación de que estamos suspendidos sobre o teito neste caso, que nos obliga, que nos tensa, que nos tira o cuello, estíranos ese cuello para atrás e oblíganos un pouco a alargar o máximo que podamos, vale? Collemos aire, subimos os brazos, acordarse de contraer toda a musculatura, abrir brazos, peito e cuello ben largo, ben estirado por atrás, soltando aire. Xusto acabamos de soltar o aire, xusto acabamos de chegar cas mans ao muslo. Collemos aire de novo por o nariz, repito, apretamos fuerte e empezamos a soltar xusto cando empezamos a baixar brazos, estiramos fuerte o cuello para atrás e podemos repetila unha vez máis. Collemos aire, apretamos todo fuerte, estiramos ben o cuello para atrás e miramos de frente. Doblamos un pouquinho rodillas, espalda, ombros, cuello, brazos, e desde aí collemos aire,
Apretamos o ombligo, adelantamos soltando aire o cuello, adelantamos, despois os ombros cos brazos sueltos e vamos a redondear un pouquinho a espalda, quitándolle a tensión, abajo, e chegar abaixo a mirarnos o ombligo, vale? Porque desde aí vamos coller aire, apretar a barriguilla e subir, vértebra a vértebra, coa barriguilla, ben apretada, hasta chegar arriba, vale? Desde aí collemos aire, fixamos cuello, ombros e brazos abaixo. E desde aí collemos aire, metemos o ombligo ben a espalda e vértebra a vértebra subimos, aplanando as vértebras de abaixo a arriba, ponendas cada unha no seu sitio como se fora un xogo deses de subir, de poñer as pesas, vale? E meteras unha torre totalmente dereita, vale? Desde aí coller aire e o soltar. Vamos a redondear esa espalda. Ben, temos que ter consciencia de que estamos facendo, de que parte da espalda estamos movendo, como se está movendo, vale? Como síntese, como se percibe que se flexiona de abaixo a arriba, que parte estamos, por que parte estamos pasando, e de abaixo a arriba, repito, tamén, vale? E así, se dominamos esa espalda, vemos que ten mobilidade, que se pode flexionar, estirar, que parece que a espalda é rígida, pero non é rígida. E veña, arriba apretamos e subimos. Hasta que cando nos toque levar os ombros no seu sitio, metémonos, e cando nos toque estirar o cuello, estiramos, facemos 2 veces máis este ejercicio que é moi importante e para todos os públicos. Apretamos e subimos. Vale, vamos a facer a última, metemos aire, apretamos o ombligo. Aquí metemos o ombligo só na espalda, como vos dixía eu, E desde aí abaixo collemos, apretamos a barriguinha e soltamos. Bueno, este sería o bloque máis ou menos despois da respiración, un pequeno calentamiento, vale, de hombros, de barriga, de espalda, e agora vamos un poquinho máis a algo máis que nos exiga un pouco máis de... Vale? Barriguinha apretada, peito aberto, cuello estirado, brazos, peito, altura dos meus ombros, brazos, palmas así arriba, cuello estirado e empezamos. Veña, que viernes con energía, vamos a coller aire, que non nos cae este brazo hacia onde vamos, vale? Aguantamos, longe, lexos, contremos toda a musculatura, soltamos menos e devolvemos o noso tronco, brazos a cuello a noso sitio habitual. Collemos aire, vale? Que non nos vayan as rodillas hacia fora. Hacia outro lado, apretamos todo fuerte, devolvemos tronco, brazos e incluso os ombros aguantamos aunque nos pesen, vale? Collemos aire, vamos hacia o outro lado, apretamos toda a musculatura, ombligo e espalda, contraemos, suelo pélvico tamén, recordar. Peito abajo aberto, e permanentemente o cuello estirado ben por atrás como se nos tiraran del, vale? Collemos aire, apretamos, soltamos, vamos a un lado, veña muslos apretados, veña inclino, me estiro algo tamén a zona dorsal, veña, fago 2 máis, unha por un lado, apretamos, soltamos, última, apretamos, soltamos, descansamos brazos, estiramos pernas, equilibrio, por un lado e máis por outro, vale? Importante tamén este ejercicio. Se non temos dominado o sentido do equilibrio, non temos ben desarrollado ou non o facemos habitualmente nada, que nos implique entrenar este pos, aguantámonos nunha parede, nun mueble ou en algún persona, vale? Collemos aire, apretamos
apretamos fuerte, arriba. Peito, barrigiña, cuello estirado. Collemos aire, baixamos perna e brazos, corrigindo postura de pernas, e ao soltar apretamos todo fuerte e subimos perna contraria a medida, tamén subimos brazos, peito aberto, cuello estirado, mantémonos, collemos aire, baixamos perna, pero os pés xa vamos a un sitio para soltar aire e arriba, facer esta figura, vale? Que non nos baixa a rodilla, non flexionar moito a rodilla, que non subir moita cadera, vale? Aí dereitiño, barrigiña, cuello estirado. Collemos aire, baixamos perna e brazo, corrigimos postura, apretamos fuerte a perna que nos vai servir de apoio, esa planta do pé ben apoiada, e subimos a perna contraria. Para coller aire de novo, relajar a musculatura e baixar, e ao soltar aire arriba. Collemos aire, baixamos, e ao soltar por outro lado. Ben, facemos dúas máis. Collemos aire, apretamos fuerte, tensa esa musculatura da perna que nos vai quedar de apoio, e a medida progresivamente sube unha perna, suben brazos, mantemos a postura, peito aberto e cuello largo, como se nos tiraran del, mirando de frente, e deixamos que íbamos a última, non? Collemos aire, apretamos e arriba. Vale? Veña, collemos aire e descansamos. Veña, vamos a coller aire e ao soltar, con todo ben contraído, aí. Collemos aire, apretamos todo, contraemos o suelo pélvico e empezamos a baixar con todo ben contraído. 2. Collemos aire, apretamos todo fuerte, flexionamos ben esa cadera co cu ben para atrás, peito aberto, cuello estirado. Non mirar para baixo, aí de frente, ca espaldilla recta. Collemos e soltamos. Pés dereito, repito, Veña, ben atrás vamos, para que a rodilla non se adelante moito. Collemos, apretamos todo, soltamos. Veña, vamos facer dúas máis. Unha. E ao soltar, con todo ben contraído, aí. Vale? Subimos, subimos, subimos. Descansamos, ¿vale? Vamos ahora a alinear pernas, paso atrás grande, ¿vale? Por un lado, por otro, separación, pies alineados apuntando en la misma dirección, y ahora toca nos levar a espalda, recta, peito aberto, cuello estirado, ¿vale? Brazos, hombros. Aí, cando temos a postura, empezamos a levar a rodilla ao suelo collendo aire. Non adiante, ni arquear a espalda, con todo ben contraído. Apretamos, soltamos. Collemos aire, podemos tamén subir brazos, apretar. 2. Collemos aire, este ejercicio moi exigente. Apretamos. 3. Peito aberto. Cuello estirado, apretamos todo. 4, simplemente 2 más. Apretamos. 5, peito, barriga, cuello estirado, última, corregida de postura. Apretamos en cada ejercicio, ¿vale? Porque si corregimos postura en cada ejercicio, después en la vida diaria, inconscientemente, vamos a estar siempre pendientes de nuestra postura, ¿vale? Porque xa sabemos como se fai, xa estamos facendo de alguma maneira de vez en cando, pois, despois tamén ao seguinte paso, habitualmente. Veña, vale? Damos outra perna. Veña, pés dereitiños, Vale, corregimos postura de espalda, os ombros no seu sitio, a barrigiña, vale? Non arregla a espalda, mete reta, porque vamos baixar ca rodilla vertical hacia abaixo. Cuello estirado, estirado non por diante, repito, por atrás. Brazos, vale? Non meto chepa, sino que abro un poquinho o peito, levo un poquinho os ombros hacia atrás. E nada,
é simplemente coller aire baixo a rodilla, apretar toda a musculatura, suelo pélvico incluído, soltamos. Collemos, subindo os brazos, peito aberto, cuello estirado, apretamos. 2. Apretamos. 3. Apretamos. 4. 2 más. Contraemos todo. Subimos soltando. 5, última. Apretamos. E 6. Veña que nos faltan moitas pernas. E se levamos toda a semana, pois xa como xa viernes, xa vai sendo hora de descansar sábado e domingo. Porque xa é moito, xa é moito todos os días. Xa merecemos un descanso. Vamos agora, peso muerto, e estirar esta parte de atrás que nos quedaba, vale? Veña, collo aire, rodillas algo flexionadas, vale? Ahora, a espalda sí que baixa rígida en bloque, vale? Collo aire, peito aberto, aproveito para alargar o cuello para atrás, brazos apuntando ao suelo, apreto toda a musculatura, e solto. Levo o meu peito, o meu tronco vertical, e os meus brazos xa se alinean eles solos. Se quedo co tronco aí, a paro aí, pois caio para adiante, pero se levo ao seu sitio, xa me vamos ao seu sitio. E tamén é indicativo que están pasando ben. Collo aire, peito aberto, veña, non doblo moito as rodillas, porque senón non me sale ben esta postura, pero si hago dobladas as rodillas. Apreto toda a musculatura e agora si subo en bloque como un robot, pero sin facer a postura de pernas. Solto aire e aguanto. Veña, collo aire, contraio toda a musculatura, estiro ben o cuello e ao soltar subo. E veña, podo facelo 2 veces máis. Apreto. Peito. Cuello estirado. Fago a última. Collo aire baixo. Espaldilla recta, unha mesa para comer. Apreto. Ou para facer os deberes aos rapaces, que teñen moitos. Aproveitamos. E agora sí que estiramos pernas. Vale. Vamos ahora tumbados boca arriba, collemos un baloncillo, como vos dixo onte, un pouquiño, blendiño, algo deshinchado, dun rapaz, dun neto, ou simplemente un cojín nos vale, vale? Petellas. E se non, facedlo sin él, non pasa nada. Vale, tumbámonos boca arriba, rodillas dobladas, vamos a ir hacia atrás, apoyamos ben a parte da espalda, pero levantamos un pouquiño para colocar xusto debaixo do meu sacro o balón, vale? Agora non teño a espalda totalmente apoiada, vale? Teño un pouquiño de juego aí que me provoca un pouco de inestabilidade, vale? Teño os pés alineados, ombros ben atrás, palmas ao suelo, e vamos a facer o solo o movimiento de pelvis, vale? Collo aire, contrae a musculatura e subo a pelvis. Solo a pelvis, vale? E volvo a coller aire e ao soltar basculo, arqueo a espaldilla un pouquinho. Collo aire, apreto toda a musculatura e a subo a pelvis arriba. Collo aire e ao soltar quito a pelvis. Vale? Estou centrando o meu movimento exclusivamente na pelvis, vale? E veña, que tampouco se traballa habitualmente esta mobilidade, vale? Pois aproveitamos que temos o balón que nos permite facer máis este movimento mellor, pero tamén se pode facer sin balón, pero bueno, así resulta máis cómodo e a xente chega mellor ao objetivo deste exercicio, vale? Apreto e pelvis arriba. Collo, solto. 4 tempos de respiración aí, volvo a coller e ao soltar, pelvis hacia arriba. Aguanto, volvo a coller e ao soltar, arqueo un pouquinho a espalda, pelvis hacia
fajo dúas más, hacia atrás, última, vale, e meto a espalda neutra, vale? Quito aí o balón, levo entre as miñas rodillas, que teño que facer agora unha forza extra para manter o balón e que non me caia, vale? Os adutores agora tamén traballan, pero sigo cos pés alineados, entrelazo os dedos dos mans, codos ben abertos, rodillas ben dobladas, espalda ben apoiada, collo aire, contraio todo fuerte e subo, mírome esa rodilla, aguanto, una, mantello un poquinho apretado as pernas para que non me caian o balón, e veña arriba, dos, collo aire, apreto, tres, contraendo o suelo pélvico, acórdome, apreto todo, barriguinha, empujo o suelo pélvico, glúteos, solto aire despacito, cos codos ben abertos, quedo mirando esa rodilla, ese balón tamén, tres, apreto fuerte, cuatro, apreto, cinco, e vamos, seis, e vamos, siete, última, vamos a última, quedo mirando aí, manteño esas rodillas apretadas, esa forza hacia dentro de rodillas para manter o balón, collo aire ao soltar con o segundo dediño, collo aire, miro rodillas, e ao soltar con o outro lado, dos, collo aire, e ao soltar con o segundo dediño, collo aire, e ao soltar con o outro lado, collo aire, codos ben abertos, miro as rodillas e cando solto, levanto ombros, un pouquinho escápula e ao lado, mantendo a parte baixa da espalda ben apoiada, veña, e fago dúas máis, unha por un lado, vamos á última, e outra por outro. Vale, unha tras cuello, correjo a espalda, collo aire con atrás brazos, e ao soltar subo os brazos, giro palmas, pero non levanto o cuello, chego as mans ao suelo e levanto esa cadera. Vale? Fajo puente. Collo aire, baixo vértebra a vértebra, levo brazos atrás. E ao soltar aire, subo vértebra, subo a pelvis, vértebra a vértebra, e os brazos ao suelo. E aguanto, dos, e vamos, subo a pelvis, espalda, brazos firmes, hombros, tres, e aguanto, acordarse de contraer tamén o suelo pélvico. Baixo vértebra a vértebra, plano na espalda, pero xa tiña que ter os brazos atrás, e ao soltar, arriba, cuatro, vértebra, brazos atrás, contraio, cinco, vale? E veña, apreto, seis, vale? Fago dúas máis, vértebra, vértebra, baixo, collo aire, brazos atrás, e ao soltar, una, podo facer a última, e vamos, arriba, vale? Descanso, vértebra, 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 vale? Pois ahora fago este mismo ejercicio pero levantando o cuello, collo aire, vértebra, brazos atrás, e ao soltar subo brazos, subo cuello, abro peito, mantéñome, aguanto, e os brazos non me tocan o suelo, e manteño
soltar, subo brazos, giro palmas, abro peito, quedo mirando rodillas, aguanto, 2, e vamos, aprieto toda a musculatura, subo brazos, giro palmas, abro peito, quedo mirando aí arriba, 3, e bom, aprieto fuerte, giro palmas, abro peito, 4, veña, fago 2 máis. Acórdome de manter as rodillas un pouquinho, apretando o balón, 5, deixamos a última, e vamos, 6, descanso, suspendo as rodillas, levántome cuello, estiro pernas, brazos atrás collendo aire, e ao soltar, traio rodillas, que non me cae o balón unha, solto, traio rodillas, baixo, as palmas, pero non chegan a tocar o suelo, cuello suspendido, se non me molesta, se non me atrás, 2, a veña, 3, peito ben aberto, 4, veña que me cansa este ejercicio moito a barrigiña, 5, suelo pélvico, última, y 6, cuello, suelo, brazos, ¿vale? Quito o balón de novo, elevo por detrás, métomo por detrás, do saco, da espalda abaixo, ¿vale? Porque desde aí, corrijo postura de brazos, teño a espalda inestable, teño arqueada non, manteño a dereita aunque estea levantada, ¿vale? Pero teño menos base para apoyarla. Teño apoyada no balón, o sacro, ¿vale? Suspendo unha rodilla, suspendo outra. E desde aí, collo aire, e ao soltar as dúas pernas arriba, punteiras e a min. Collo aire, rodillas dobladas, en ángulo recto, empeños estiradas. E ao soltar, arriba e punteiras a min. 2. Estiro o peine, collo aire, doblo rodillas en ángulo recto. E ao soltar, contraio toda a musculatura primeiro, subo pernas, punteiras e a min. Collo, teño a barriga ben apretada, intento ter a espalda recta, e vamos, punteiras e a min, mantéñome que estou máis inestable que antes, e a última, punteira, hacia a min. Vale, baixo unha perniña, e baixo. Vou deixar un pouquinho o balón, e depois fago outro ejercicio, con el, vale? Pois veña, corrijo, e desde aí, suspendo unha rodilla, suspendo a outra, levanto o cuello, collo aire, estiro pernas, e ao soltar, 1. Collo aire, estiro, apreto, espalda baixa ben apoyada, solto, 2, collo aire, apreto, 3, apreto, 4, 2 más, 5, última, y 6. Baixo unha perna e baixo. Veña, vamos a estirar unha perniña e vamos a estirar a outra. Collemos aire e ao soltar, rodilla ao peito. Agarraos esa rodilla. Traémola ben hacia nos, peito aberto, cuello estirado, e desde aí collo aire, e ao soltar, a frente a tocar a rodilla e a rodilla a tocar a frente. 1, ¿cuánto? 2, 3, 4 y 5. Vou máis atrás.
aire e ao soltar a outra rodilla agarro hacia mí. Peito aberto, cuello estirado, volvo a coller aire e ao soltar levo a frente a tocar a rodilla e a rodilla a tocar a frente e aguanto 1, 2, 3, 4 e 5. Non solto esa rodilla, vamos a estirar ben a espalda, vale? Traendo a outra rodilla. Apoio ben sacro, parte baixa, apreta a barriga, levo a parte baixa ben a colchoneta, sigo hacia arriba alineándome, corrigindo a postura, levo peito aberto, abro o peito aunque estea boca arriba, levo os ombros firmes contra a colchoneta, levanto o cuello, estiro ben o cuello por atrás, vale? E apoio ben esa espalda, ombros e toda a parte baixa da espalda tamén. Traio as rodillas ben o peito, pero non levanto o sacro, apreto a barriga para levar a parte baixa da espalda, abro o peito, traio ben as rodillas, non desfajo a postura, levanto o cuello, dou un estirón de cuello por atrás e apoio ben esa espalda. Manteño esa espalda totalmente recta, totalmente estirada e apoyada, vale? 1, 2, 3, 4 e 5, vale? Collo aire e ao soltar levanto o sacro, traio as rodillas ben hacia mí, a tocar a frente, a acercarse as rodillas. Aí aguanto 1, 2, 3, 4 e 5, vale? Baixo unha perna, baixo a outra, estiro unha perna, estiro a outra. Collo o balón un pouquinho que teñamos, levo o brazo atrás collendo aire, e ao soltar subo brazos, o cuello a altura dos meus ombros, apreto a barriga, subo, soltando aire, aí adiante, peito aberto, barriguilla apretada, cuello estirado, vale? E desde aí collo aire, apreto e vou a levar os meus brazos a altura das miñas orellas, hacia atrás, e a medida que cae o cuello, caen os brazos. Collo aire, contraio toda a musculatura, subo o cuello, brazos que acompañan o movimiento de cuello a altura e dou un tirón que me vai costar subir, pero consigo, vale? E chego aí sentadiño e non me quedo redondo. Abro o peito, tronco adiante, cuello estirado, brazos aí, en esta postura. Vale? Ahora sí que redondeo a espalda. E vou vértebra a vértebra, levo os brazos a altura da miña cara, vale? E ao soltar, arriba. Collo e ao soltar, atrás. E fago dúas máis. Unha, adiante, abro, estiro o cuello, pés alineados, volvo a coller aire e ao soltar, vou atrás, fago a última, apreto a barriguilla, subo brazos, hago un movimento de brazos, aí, manteño arriba, corrijo postura, porque desde aí collo aire, deixo-me caer un poquinho hacia atrás, abro un brazo e miro para este balón, brazo adiante, collo aire, meto máis adiante, tronco adiante, peito aberto, collo estirado, e ao soltar, deixo vir hacia atrás, abro un brazo contrario, e miro ese balón facendo moita forza na barriguinha, e mirando ese balón. Collo aire, peito, correjo postura, tronco, ombros e cuello, e ao soltar, deixo-me vir, camiña a forza da barriga, freno, non caio hacia atrás, inclino, abro un brazo e miro hacia ese balón. Pero, collo aire a subir. Métome totalmente recto, peito aberto, tronco adiante, cuello estirado, e ao soltar o por outro lado, collo aire, tronco, peito, cuello, e ao soltar fago dúas máis, unha por un lado, aí, collo aire, e última, vale, collo aire, e deixo o balón. Vale? Pois agora estón aí,
pelvis, sobre todo nos isquios, esos osiños que salen máis abaixo, é onde me suelo apoiar para repartir o meu peso tanto na parte de diante como na parte de atrás, buscar un punto onde teña o peso equilibrado e desde aí vou máis atrás, collo o aire e arriba, vale? Prácticamente non fago forza, redondeo e atrás. 2. Importante aquí non baixar ca espalda reta. No. Vale, baixamos ca espalda facendo unha pouquinha curva. Tampouco é moi atrás, que chegamos a rodar que nos chega hasta zona cervical, non na parte baixa, non vai. Paso tamén un masajillo aí tamén, vale? Pero, como onte, vamos coller aire hacia atrás e ao soltar subo, abro o peito, espalda totalmente reta, non me chego a apoiar, cos dediños dos pés e alargo o cuello fuerte por atrás. Veña, collo aire, vou atrás e ao soltar, arriba, 2. E vamos. 3. E vamos. 4. 5. Fago a última. E 6. Vale. Vou a corregir postura e vou a descansar un poquinho a espalda e estirar un poquinho esa espalda, vale? Séntome sobre esos osiños que dixemos antes que salían. Dobro ben esas rodillas. Incorpórome hacia adiante, espalda reta, barriguinha apretada, peito aberto, cuello estirado. E desde aí collo aire e ao soltar relájome. Relájome ombros, espalda e cuello. Collo aire e ao soltar abro o peito, apreto a barriga, estiro, cuello. E desde aí collo aire e xa son... Ui, como nos pasou o tempo. Collo aire e ao soltar, pensei que eran a media, xa son menos, xa falta pouco, Veña. E desde aí collo aire, estando a justo, estando ben, o tempo pasa rápido. E desde aí collo, tronco adiante, peito aberto, barriguinha apretada, cuello ben estirado. E vamos. Tronco adiante, peito aberto, barriguinha apretada, cuello ben estirado. E veña. 2 más. 1. E na siguiente quedamos tronco adiante, como dixemos, barriga apretada, peito aberto, cuello estirado, e alargamos ben o cuello como se nos tiráramos, como sempre, del fuerte, como se quixéramos crecer. A estas alturas non crecemos, pero ao alinear a postura, pois faise máis estilizada, vai ao seu sitio, e bueno, corrigindo a postura temos a sensación de que sí crecemos. Efectivamente non crecemos, pero corregir a postura, se nos medimos, podemos aumentar un par de centímetros tranquilamente. Vale? Pero non porque crecamos, repito, sino porque corregimos a postura. Estiro ben o cuello, tronco, pero non se trata de crecer, sino trátase de aliviar tensións, corregir posturas e evitar lesións, como é importante. E se xa as temos, intentar convivir con elas da mellor maneira posible. Eso é do que se trata, nada máis. Vale, veña, cambiamos e vamos a cuadrupedia. E de cuadrupedia, corregimos postura, collemos aire, apretamos a barriguinha e vamos a levar unha perna atrás, a levar a outra e facer unha plancha ca barriga ben apretada, peito aberto, cuello ben estirado. Aguantamos porque desde aí vamos coller aire e ao soltar arriba. E empeño estirado. Collemos aire de puntillas e ao soltar 2. Collemos aire, non meter a pelvis nin arquear, se non podemos este ejercicio porque non temos a suficiente forza de brazos, nin de ombros, nin de barriga, pois non o facemos, E vamos, 3, e vamos.
Esperamos 4, 2 más, soltamos aire, 5, última, y 6. Vamos a baixar, metemos tumbados boca abaixo, corregimos, non apoyamos ben esa zona pélvica, estiramos empeines, estiramos brazos, collemos aire e ao soltar, perna e brazo contrario un pouquinho, arriba, unha. Collemos aire e ao soltar, perna e brazo contrario, a outra. Non os levanto moito, non me fai falta, só o despejo. Non doblo rodillas, tampouco me fai falta, mantéñome iso sí. Se non acumulo moita carga na espalda baixa. E veña. Iso sí, brazo ben adiante, perna ben atrás e aguanto. Collo aire e ao soltar por el outro lado e veña por un lado. Apoio perna e brazo, soltando aire, ca zona pélvica ben apoiada. Polo outro. Collo aire. E vou por un lado. E vou polo outro. Vale, trae as mans por fora da colchoneta, antebrazos apoiados. Apoio ben a zona pélvica. Abro o peito. Estiro o cuello. Importante neste ejercicio non levanto os codos, Vou estirar ben esa espalda, vou levantar en bloque. Espalda, cuello, collo aire, e ao soltar, levanto en bloque, espalda, cuello, aperto a barriguinha, e estiro ben o cuello por atrás. Baixo en bloque, collendo aire, e apoio espalda e frente ao mesmo tempo. E ao soltar, levanto en bloque e estiro fuerte o cuello para atrás. Vale? Collo aire e baixo. Como se nos tiraran permanente de la fuerte. E ao soltar, estiro o cuello por atrás moi fuerte. Estirar por atrás non é mirar de frente, non, ao contrario, é mirar hacia abaixo. Collo aire baixo. E ao soltar aperto o ombligo, subo en bloque e alargo o cuello por atrás. E fago 2 máis, veña. Collo aire e ao soltar arriba e fago a última, porque na última sí que quedei arriba. Sí que me manteño o cuello largo. Sí que apreto o ombligo, así que teño a miña zona pélvica firme contra a colchoneta. Os pés non abro as pernas, aguanto aí, vale? E collo aire ao soltar, despejo brazos, abro o peito, ombros arriba, escápulas arriba. Manteño o cuello largo porque vou coller aire simplemente. Sigo como teño o cuello, manteño largo, tenso, estirado, pero collendo aire, acerco brazos, antebrazos, ao suelo, pero sin chegar a tocar. Apreto fuerte a musculatura da barriga, ao soltar aire, arriba, esos ombros ben atrás, esos antebrazos ben arriba. Collo aire, acerco, manteño o cuello largo, pero non choco a apoiar as palmas nin o antebrazo a colchoneta nin o codo, e ao soltar 2, e veña, 3, manteño o cuello largo, e veña, 4, 2 máis, estiro ben o cuello para atrás, 5, última, e 6. Descanso, espalda, frente e brazos. Meto as mans debaixo dos ombros, codos levantados, arqueo un poquinho a espalda, corrijo a postura cuadrupedia e vamos a coller aire e ao soltar miro o ombligo, adelanto, puente de ombros arriba, meto a pelvis hacia adentro e meto o chino. E desde aí collo aire e desfago a postura de atrás a diante. Pelvis hacia atrás, arqueo a espalda non moito, abro o peito, non doblo codos e miro hacia arriba. E desde aí collo aire
e ao soltar a barriga ben apretada, baixo primeiro o cuello, meto o chepa e despois a pelvis hacia dentro. Meto alta, o máis que podo. E desde aí collo e ao contrario. Vale? Aí. Non caio para diante nin para atrás, nin me salgo demasiado, vale? Teño as miñas rodillas debaixo das miñas caderas e os meus brazos debaixo dos meus ombros, vale? E separados tamén, na anchura dos ombros. Tanto rodillas, pés como alineado por un lado por outro. E ben, seguimos. E desde aí collo aire aperto a barriga, desfogo a postura de atrás adiante, veña. Basculo a pelvis hacia arriba, hacia atrás, arqueo a espalda de abaixo arriba, abro o peito, non dobro codos e levanto o cuello, non fago movimentos exagerados porque me pode molestar o cuello por atrás e a parte abaixo da espalda tamén. Pero bueno, un pouco nada máis, donde non requiere ningún tipo de dolor ni moleste. De collo aire, baixo o cuello, soltando aire, levanto hombros, meto a pelvis hacia adentro e aguanto o chepo. E desde aí collo aire e veño, quito tensións da espalda, fago os movimentos da espalda. E veño, e ao soltar de novo, meto o chepa e veño a pelvis, que xa traballamos, esa espalda que traballamos, damos mobilidade, xa fortalecemos, xa estiramos esa musculatura da espalda e veño da barriga, das pernas, do cuello e veño. Volvo a coller aire e ao soltar fago dúas máis, veña. Una. Solto de novo. Volvo a facer o mesmo. Meto. E solto. Vale. Séntome atrás. O que me permita miña mobilidade de rodillas, tubillos e de cadera, vale? Adelanto ben os brazos, abro o peito, estiro o cuello por atrás, meto as miñas orellas entre os meus brazos, séntome ben, adelanto ben os brazos, abro o peito de novo e estiro fuerte o cuello por atrás, estiro ben esa espalda. Aguanto un pouquinho, una, séntome ben, os dediños adelante un pouquinho máis, casi que non chego a cousa que teño que coller, pero ahora chego, abro o peito un pelillo máis, e último estironciño de cuello fuerte para atrás, que non me caia a frente a colchoneta, meto as orellas entre os meus brazos, a altura dos meus brazos. 6, 7, 8, 9 e 10, desde aí collo aire ao soltar, apreto o ombligo, meto chepa como antes, e na parte máis alta, levanto un poquinho os brazos, deixo-me caer a pelvis, a colchoneta, arqueo a espalda, abro o peito, non dobro brazos e miro un poquinho hacia arriba. E desde aí volvo a coller aire, non desfago a postura de pés, vale? Que non me abren as pernas, e ao soltar, ca barriguinha ben apretada, espalda reta, non movo os brazos, non vou ir tan atrás como antes, pero intento, abro o peito e alargo o collo por atrás. Debo de coller aire, collo aire desde aí e ao soltar meto chepa, miro o ombligo, adelántome, arqueo, deixo-me caer, abro o peito, arqueo a espalda, subo hacia arriba e fago 2 veces máis este exercicio, porque volvo a coller aire e aproveito que con a cuadrupella meter a espalda o máis recta posible, alargar o collo máis que podo, abro o peito e veña, vamos, meto chepa, ombligo. Dixemos que facemos a última, veña. Apreto, séntome atrás, abro o peito, estiro o cuello e veña. En un sentido, mas en outro, movo a columna. Vale, e desde aí a cuadrupedia, de rodillas, e de rodillas, unha perniña ben dereitiña, e a outra, xa corremos a postura que este de pé dereito, que se acaba a clase, a vida continúa, e emplazámonos a vernos o lunes a 5 da tarde, vale? Por recordar que tedes aeróbic hoxe a 5 da tarde e xa cambiará por lunes ás 11 da mañá, vale? Pois nada máis, intentar levar o fin de semana mellor que podades, vamos a levarlo con calma.
ser os máis felices que podamos, que en esta vida do que se trata, vale? Pois sin máis, nos despedimos hasta el lunes.